No ben falado, xa falamos dos posesivos meu, teu, seu, miña, túa, súa, noso, voso. Hoxe imos volver sobre eles para falarmos dunhas formas algo especiais. De meu, de teu e de seu. Dicimos, teño casa de meu, ou el non ten coche de seu. As formas máis frecuentes son de meu, de teu e de seu, pero se hai varios posuidores tamén se usan de noso e de voso. Meu e miña parécense a de meu, pero non significan exactamente o mesmo. De feito, podíamos dicir a miña casa non é de meu, é dicir, a miña casa pode ser a casa na que vivo ou na que nacín ou a de meus pais, pero só podo dicir que é de meu se ademais é da miña propiedade. Por iso, estas formas se usan sobre todo con bens materiais, porque estes son propiedades que se poden comprar e vender, obter e perder ou transmitir a outros. Sempre quixo ter casa de seu. As terras que levamos non son de noso. Onte acabei de pagar o coche, agora xa podo dicir que é de meu. Ese libro é de teu ou prestároncho? De meu, de teu, de seu, tamén se poden usar para indicar que alguén posúe algo en por sí, por propia natureza, como característica ou propiedade da súa maneira de ser. Así, cando dicimos ti es boa de teu ou el sempre tivo ese orgullo de seu, queremos indicar que a túa bondade e o seu orgullo son propios do voso carácter, forman parte das vosas características como individuos. No norte de Galicia e máis no leste, entre Lugo e Asturias e sobre todo entre Lugo e León, moitos falantes empréganas tamén con formas de parentesco. Un tío de noso, unha filla de meu. Por iso, escritores desas terras, como Álvaro Cunqueiro de Mondoñedo, usan estas formas en frases como un sobriño de meu ou tíñame por parente de seu, que causan sorpresa en falantes doutros lugares e que por iso deben usarse con discreción. O recente eslogan orgullosos da lingua de noso expresa ben o dobre significado máis común. A lingua galega forma parte da nosa propia maneira de ser e, ademais, é unha propiedade comunal, un patrimonio que temos dereito a conservar, utilizar e transmitir aos galegos do futuro. Ben falado. Os que ladran cando ven un descoñecido son os cans, serven para subir e baixar dun piso ao outro. escaleiras. Pois como sabes? Teño casa de meu. Iso é o que din os galegos que conseguen acabar de pagar a hipoteca. Non sabe o que ten casa de seu. Queren saber cal é o refrán do optimista radical? Nada ten que perder o que nada ten de seu. De seu, de meu, de noso, aí teñen os valores que explicaba a profesora Rosario Álvarez. Pero se recordan que a palabra maiola significa a canseira que nos entra a todos alá polo mes de maio, verán novos valores destas locucións. En abril, déixame dormir que en maio, de meu me caio, xa coa maiola, xa co traballo. Caio de meu, quere decir, caio só, sen que ninguén me dea un empurrón. Así que, Deus dé a saúde, que as ganas de comer veñen de seu. Veñen soas. Abur.